Damos conta do Consello Nacional do Bloque Nacionalista Galego celebrado hoxe. En primeiro lugar, tiñamos como primeiro punto da orde do día, ¿no?, o informe político, informe da Executiva Nacional, que, como podedes comprender, xirou en torno a nosa posición frente á reforma constitucional impulsada por Partido Popular e Partido Socialista, que temos naturalmente rexeitado desde o punto de vista institucional, como é evidente no Congreso e no Senado, e tamén a través de presencia na rúa para expresar a nosa disconformidade cunha reforma que o único que pretende trazar as líneas mestras de actuación en materia económica compartidas por Partido Popular e Partido Socialista para os vindeiros anos, e que reducidamente significan exclusivamente que a prioridade en materia de política económica, tanto do Partido Popular como do Partido Socialista, consiste en facer frente á débeda pública e aos intereses abusivos desa débeda pública, eso sí, custe o que lle custe ao pobo, custe o que lle custe ao pobo galego. Nos, en ese sentido, temos expresado o noso rexeitamento e, a pesares de todo, seguiremos a facer. Nos desenvolveremos durante estos días vindeiros actos nas diversas localidades de Galiza para dar a coñecer a nosa posición frente a este salto cualitativo antidemocrático, antigalego e, dende logo, antisocial que acaban de dar Partido Popular e Partido Socialista. E, en ese sentido, tamén vamos a realizar unha concentración o sábado que ven, o sábado 17, ás 6 da tarde, na Plaza da Quintana, non? En segundo lugar, abordamos o tema das eleccións xerais. En primeiro termo, a elección de candidaturas, das candidaturas que vai a presentar o Bloque Nacionalista Galego a este proceso electoral. Estas candidaturas, que, como sabedes, foron debatidas anteriormente polas asambleas comarcais do BNG, pois acaban de ser aprobadas polo Consello Nacional con 63 votos a favor, ningunha en contra e dúas abstencións, o que significa que o 97% do Consello Nacional apoia pois estas candidaturas que o Bloque Nacionalista Galego vai a presentar, ¿no?, que resumidamente estarán encabezadas para o Congreso na Coruña por Paco Jorquera, na provincia de Pontevedra por Olalla Fernández, na de Ourense por José Manuel Pérez Bouza e na de Lugo por María Xosé Vega. Tamén procedimos a aprobar, dende logo, o programa, tamén con 62 votos a favor e unha abstención, e a Comisión Electoral de Campaña, que encabezará, por decirlo de alguna maneira, Montse Prado, por asentimento absoluto. Polo tanto, o Bloque Nacionalista Galego, resolto esta cuestión que é básica para afrontar un proceso electoral, pois irá a estas eleccións xerais, dende logo, pois na convicción de que si podemos ter un bo resultado electoral, na convicción de que somos a alternativa ao bipartidismo e ás políticas que practica o bipartidismo neste país, e, dende logo, dende a convicción tamén de que, independentemente de que haya xente que non vote o Bloque Nacionalista Galego, pois sabe todo o mundo neste país que o BNG é o garante de que Galiza este presente, Galiza e os seus problemas estén presentes nos debates pois a nivel estatal, nas Cortes do Estado. Eso sábeo case que todo o mundo neste país. Por lo tanto, iremos a obter bo resultado, conseguir naturalmente ampliar a representación no Congreso e no Senado, e dende logo utilizala o servicio de Galiza e da súa maioría social, ¿no? Eu creo que, insisto na idea de que, frente ao actual situación, frente
a más que evidente acordo de una sola política que al final se puede traducir en que a mayoría social paga as consecuencias, vamos a decir, da motoserra que aplica o goberno galego e da rebarbadora que está aplicando o goberno central, é necesario erguer unha alternativa diferente, absolutamente diferente, dende a constatación evidente a estas alturas de que as políticas que están practicando PP e PSOE son equivocadas e ademais letais para a maioría da sociedade. Creo que non é necesario insistir, pero o fago. Esta política é letal para o povo. Canto máis decisións toman ao servicio dos mercados que les chaman, ao servicio dos especuladores, peor van as cousas para a xente. É unha política sin saída. E estes días estamos asistindo a outra vez máis a enésima demostración. Reformar a Constitución e ir todo peor desde o punto de vista de bolsas, etcétera, etcétera, é todo un. É todo un. Ben, polo tanto, é necesario cambiar o rumbo desta política. No caso do noso país, donde o señor Núñez Feijóo, frente da Xunta de Galiza, pode simplificar ben cal é a política que vai a seguir o Partido Popular no Estado, temos que volver a decir que máis alá de que o señor Núñez Feijóo neste momento adícase a liderar no ámbito estatal aqueles presidentes de comunidade autónoma que máis retallan e retallan antes, o balance de esa política do Partido Popular está en Galiza á vista de todos. Nada mellora, todo empeora. E os retallamentos, por certo, se estenden a cuestións absolutamente básicas e que non deberían, dende logo, en ningún caso afectar. Retallamentos ou recortes no ensino público, por certo, contestados onte por miles de profesores e profesoras na rúa, expresando a súa disconformidade cos recortes que propón o Partido Popular na Xunta e defendendo algo elemental: ensino público e de calidade para todos e para todas. E en ese sentido, tamén teño que facer referencia a que sigue facendo o Partido Popular dende a Xunta política contra o idioma galego. Faina acaba de volver a recortar axudas á normalización lingüística nos concellos aos libros de texto en galego. E, dende logo, únicamente expresando que afonda a súa liña de ataque, que no que están tamén empeñados desde que chegaron ao goberno galego, pois contra un dos signos de identidade do noso país, como é o idioma galego. E, de paso, profundizando a crise, ou perxudicando, bueno, pois a empresas deste país que efectivamente se adican, por exemplo, pois a confección ou elaboración de libros de texto.